José Manuel Sueiro de Ourense, a compartir con todos vos una obra de teatro que esperamos sea de vos agrado. Os compañeros de Quinto están a desenvolver na súa aula un proxecto sobre as Illas Atlánticas. E alrededor deste tema, xira a historia que vos mostran hoxe. Tiveron a ben invitarme a min, que son de terceiro, para acompañarnos nesta aventura que leva por título Perdido. Moitas grazas pola vosa presenza e desexamos que vos guste moito. Seguimos a buscar donde daba usted.
aquí estou. Que che ben raro. Non será unha parvada das túas, Tito? Porque ti és un moliante. Non lle rices, Estrela Manol. Todo o que contamos é certo. Estou moi que moi perdida. Estrela Manola, por que non lle dis onde estamos? De grande riqueza biológica. Vale, vale. Non é hora de presumir. Cada un de nós vive nun lugar diferente, pero igualmente interesante. O golfiño Tito, o peixe Pedro, e a mula Lola vivimos no mar. O corvo Lalo naqueles cantis. E outros, como a Estrela Manola, o cangrexo Griso, na praia, entre o mar e a agua. E onde que direi eu? Que direi que para sempre non hai xeito de voltar a miña cidade, a Ribeira Niña. Pois este lugar non está mal. É o único lugar onde quero vivir. Sí, esta silla é o mellor lugar do mundo. Sí. E non no dicimos nos. O xornal de Italia, de Italia, con as rodas, nas tías, con a mellor praia do mundo. Tambén fomos nomeados Parques Nacionales Marítimo Terrestre no ano 2002. Os únicos, junto co arquipélago de Torrellas, as Illas Baleares en España. Sabes o estupendo que vivir nun lugar onde non hai lixo, nin ruido, as augas sempre están limpas e temos comida de abondo? Non temos problemas cos habitantes das outras illas. Non me entendades mal. Non quero dicir que non me gustase vivir neste paraíso natural. O que corre é que boto en falta a miña familia, os meus amigos, o colexio. E ademais, ainda non fixen o estudio da pluviosidade. Visto así... Que vos parece se facemos unha viaxe e acompañamos a María? Xestamente tanta alegría! Sairíamos en todos os xornais! Golfiños, luras e estrelas de mar emigran das Illas Atlánticas ao río Miño. Lura Lola, vai co corvo Lalo cara ao faro e comprobade se a súa luz segue amosando camiño a todos os barcos. Os demais, repartidevos polos peiraos das illas do parque a ver os horarios de volta a terra dos barcos. Todos a silla, que logo é noite! Será mellor que descanses un chisco, María. Ten razón, estou esgotada con toda esta viaxe. Os datos que tomei e de camiño contan. Pois resulta que estaba